Moi boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de Horror, ai, Dios mío. Benvidos a un novo programa en que, ai, estamos bien e ainda non estades vendo nada. Benvidos a un novo programa de Horradar. Programa, creo que 70, 80 me parece que vai a ser desta quinta temporada, da igual, non importa o número, porque o que importa é que nos van a estar hoxe con nós e o que vou facer agora, que non ten sentido porque isto vais a emitir en outro día, pero como persona friki que son, teño que facelo. E é que hoxe no día no que estamos grabando isto é o día de Star Wars, vamos aquí que se vexe na camaña que me ve a xente, Hostia, claro, 4 que de maio. é o día Bueno, 4 de non sei se se maio pode romper e a magia, efectivamente, sí, no, no, dime. hai que dicir, día 4 de maio, entón me apetecía celebrarlo, ainda que estades vendo outro día, pero como é unha friki que a máis leva tatuado a Grogu no brazo, pois teña que facelo. E dito isto, vamos xa cos nosos convidados. Temos a dos que están na súa habitación e outra persona, o terceiro deles, como boa persona que xa vive no euro, que xa é persona que ten cartos a esgalla, nos está recibindo, nos está atendendo moi humildemente dende un lugar Eso é. non sei onde, pero aí está, porque hoxe... Desde a habitación do Croma, que é onde durmen os invitados famosos cando veñen á miña casa, e agora como non hai nadie, teño teño aquí o rollo. Home, pois é unha campiña No, é que estou latifundista na miña totalmente, perdón, ó, que estou na miña cociña, pero claro, estou dando cuenta que teño aí, porque estuve cociñando, porque mañá vou ao local todo o día a compoñer, e estuve cociñando tal, ainda non freguei unhas movidas, e que dábame medio mal rollo que se visen, entón estou aquí poñendo estes fondos, ó, perdón, chavales, non... Pero non rompas a máis, ti fai, ainda que se nota que é un croma, ti fai como que realmente estás aí, non que sei, Vale, vale, vale. un lugar calquera. Así é máis de Aí na playita, famoso aí. venido menos. Aí Sí, na eso. playita, Nuno, Simón, Xoel, tres quintos de Porto Santo. Como estades, tíos? Moi ben. ben, ben. A ver, Primeira Simón e pregunta máis xa eu non polémica. estamos no mellor día do Brao de Burela, pero bueno. Pero mal tempo de... Tedes por aí ou... Sí, Ai, bueno, non, a ver, digo bueno, por en Lugo, que Santiago está aí... Ah, algo de chuvia dá, pero eso, na playa non estamos. Pero nada, todo ben, a verdad que un pouco, eu recoñezo que xa estou un pouco cansado de falar do disco. E levamos unha semana, o sea que... Pero ben. tranquilo que aquí pouco... Levamos unha semana e tampouco falamos tanto disto, que imagino. Tranquilo, aquí... Non, Sí, a sí, verdade no, que pero non. por eso digo que é que xa creo que non o decía hoxe, porque hoxe estiveron Nuno e Andrés na Radio Galega e creo que decía algo que era algo así como que éramos o peor grupo para facer promos ou algo así e temos unha hora ou non sei canto tempo para demostralo. Non vos preocupedes Aquí estamos. se hai que falar pouco do disco, falamos pouco do disco. De feito, eu quería facer un comentario agora. Bueno, a xente que vai a ver isto, que se prepare, porque realmente do disco seguramente falemos pouco. É o que suelo facer eu aquí. Se falan 4 cousas do disco e falamos de outras cousas, que creo que tamén mola tamén tratar outros temas e facer a promo, aínda que non sexa directa, pois tipo la revuelta, que a xente vai ali e falase moi pouco das cousas. E creo que mola moito máis. Pero claro, non me abades agora a Burela. E eu fai 2 semanas dende que isto se... Cando está grabando isto, eu fun ali. E por primeira vez, despois de ir ao Oso do Mar unhas cuantas veces, de ir a Burela outras veces sueltas, por primeira vez comín o que agora creo que podo dicir con todo, con todas as palabras do mundo, o mellor kebab do mundo. Que non probara. E aí fun ali que lle mandei a Nuno unha fotiño que o probei sereno, non estaba borracho ademais, pero probei sereno, co cal puiden apreciar en condicións e vaya kebab tedes ali, chavales. Buah, pois tens que volver polo Lamacún. Bueno, cuidado, que Simón leváranos, xa fai moitos anos, o San Froilán en Lugo, leváranos En a un Lugo, sí. kebab ali en Lugo, que estaba increíble tamén, que competía directamente. Como se chamaba ese, Simón? Era Ankara. De feito, bueno, eu a última vez que fun á Estrada fun solo para ir a comer ese kebab, porque digamos, mudáronse Eu a tamén. Estrada, nunca soube Sí. moi ben por qué, pero era mismo o kebab Ankara en a Estrada e para min ese sí que é o mellor kebab do mundo, pero de Burela tamén sí que a verdade que está Xente caralludo. de cerca Pero da dame un estrada, momento que teño aquí a secadora dando a brasa. xente de cerca da estrada que se acerque, valga a redundancia, por favor, algún día que eu teño, hai veces que a mellor se vou compoñer ao local ou tal, e vou adrede
o kebab en cara na estrada porque a verdade que está moi bon. De feito, para min é o No, máis pero parecido que hai eles xa o ao de saben, Burela porque en... Como? No, que a xente da estrada xa o sabe que se ves os comentarios de Google é como a xente en plan, tío, parece mentira, pero de verdad que é o mellor kebab do mundo, ainda que está en a estrada, de verdad, Dios mío, a salsa está increíble. Ainda Tío, que como se esté na xa estrada viera. como contrapunto. Claro, a ver, pois tamén decir que algo de Burela ou da Estrada ou de Lugo, que é onde son eu, que é o mellor do mundo, a verdad que, bueno, que é un pouco raro, pero neste caso, pois pode ser certo. O sea, que agora eu cumplín o de comer o kebab en Burela e agora teño que ir á estrada para seguir... Sí. Está moi guai, de verdade. Hai que facer Eu, turismo. houve un día que fun, que, bueno, isto é un off topic total, pero houve un día que fun, que coincidía que estaban salindo os chavales do instituto, e iba unha cantidad ingente de chavales comer ese kebab, entón parecía o mítico da policía secreta que se cola nos botellós ou algo, porque era un paisano de 30 anos e todo cativos de 15 comendo ali, está riquísimo, a verdade que está moi rico, É que o kebab se fai moito a coña, que si os sitios, que si non sei que, pero é unha delicia en xeral de comida que entra, estes borracho, non estás borracho, non pasa nada, entra perfectamente e pa que pagar 50 euros por platos minúsculos en restaurantes de Michelin cando por 10 pavos tes un menú en condicións. Para min hai isto digo totalmente en serio, hai unha analoxía moi clara entre o que é o sea, entre o kebab logo é o que me gusta da música, que é que sone mellor, bueno, neste caso que esteña mellor a carne, logo, digamos, non é necesariamente bon, e de feito suele ser malo, logo, suele ser mala señal. Se un kebab ten a carne moi boa e moi gourmet tal, non, non, non cuncho, non, Kebabs. non é Isto bo gusto. é algo que Nuno nos días pares pensa o contrario, porque cando fomos a gravar a Madrid, levámonos a un Bueno, kebab de pitimini claro, espectacular que estaba moi no, rico. Estaba bon, Pero- sí. no. Ni é bola maior. Que O sea, tiña pechuga de pito, de verdad. sí. Pero ese porque é de verdade, de Peña dali. Eu o que digo é que non me gustan os kebabs gourmet daqui, os que son así como gentrificados. Os Pero non Porque que... sabía carne que guai, nin sequera sabía maíz que e existía tal, eso. pero non é pistacho, xa, pero é O que eso fenómeno non. charca en kebab. Claro. Non Como un que sabía abriron que... aquí na Coruña, que un pechou e volveu a abrir outro con outro nome, creo que é o mismo, que Eu dicían que que era un kebab ir, galego, non sei que, non é un su kebab. eu quería ir ao Cabreu fai pouco e outro día estaba pechado. Bueno, perdón, está sendo un off topic terrible, vamos falar do disco porque eu ainda, bueno, pero se mon xogar que son peña menos cercana, enfádanse, vale? Eu creo que é mellor que falen do seu un pouco, porque senón... No, porque despois tamén me virá Guado, me virá Joséño e dirá, oye, vamos a ver, faz a entrevista con eles, non falas do disco, teño que dicir ante todo. No. Además, Josiño, o que suele facer é que xa se este tipo de hai que ter un cuidado con el que... Eu digo de todas maneiras, paso que pase nesta conversa, falemos o que falemos, debaixo da miña cámara, que estou máis en pequeniño, estás en grande, está a portada do disco todo o tempo, co cal, a promo do disco sempre, falemos o que falemos, vai estar aí, está o disco presente, queda aí, na descripción están as redes, están os enlaces, para que a xente escoite, pero si vamos a falar un poquinho do contexto sobre todo, porque claro, isto xa é algo que é certo que é o que máis respondedes, do que máis ides a falar, do que máis se vos vai a preguntar, pero en parte como das poucas preguntas obligadas que hai que facer, que é o porqué deste regreso, desta volta. O porqué, o sea, xa está, así esa é a pregunta, por qué? Para min foi máis un... Por que non? Non, quero dicir. Porque xa levábamos moito tempo xuntos, ainda que paramos de facer cousas, e tivemos como, bueno, sí, non sei se era como para oxigenar ou o que fose, ou vai un momento medianamente crítico, non crítico, de dicir, bueno, que facemos con esta historia? E ao final, pois, eu creo que a solución máis acertada e máis fácil seguramente era seguir cambiando un pouco pois o que queríamos facer, non? Que xa non estábamos no mesmo punto de fai 10 anos, entón dixemos, bueno, pois vamos facer outra cousa e aproveitamos e, bueno, pois collemos un nome que sexa medianamente aceptable, non? Entonces, pois, a partir de aí foi... Bueno, non sei, esa é a miña resposta, non sei se non é Simón ten algunha outra cousa que dicir, non, pero...
Bueno, vou ir un pouco en contra porque, digamos, toda a estrategia comunicativa do lanzamento é decir que nos levamos a matar, que un pouco é certo, É de coña, pero home, é de coña. en moita parte é que non. Eu creo que se pode creo que podo responder a isto, digamos, o primeiro concerto de Porto Santo técnicamente non foi no Galegote, hai 2 semanas, senón que cando tocou Grande Amore na Capitol, o ano pasado, en outubro, fixemos aí un mini showcase de 4 cancións na Riquela, que de feito ali xa tocamos Ten que haber un sitio para nós, 20 de etcétera. agosto tamén, non? Sí, Sí, tocamos, sí, ten que haber un sitio É para nós, verdade. 20 de agosto e a verdade. Chegados a ese punto, non sei se levábamos como 3 ou 4 anos sen dar un concerto. Eu, por exemplo, pois, tanto eu como o Xoel como a Anaís, ademais non tiñamos outros proxectos nese momento, xa levamos, de verdade, 3 anos sin tocar para a xente. E cando estábamos na proba, estábamos tocando a verdade, que ademais é como unha canción, digamos, como moi nosa, no sentido de estructura, tema, era unha canción que podíamos ter feito hai 10 anos, agora, e seguramente poderemos facer dentro de 20. E como que estábamos tocando, tiven como unha sensación completamente de cotidianeidade, non? No sentido de, realmente isto non pasou ninguna tarde dende que tocamos a última vez, foi como unha tranquilidade, e non sei, creo que é algo que reflexou perfectamente na letra de Para Sempre, e creo que é un pouco o sentimento de que ao final, pois non sei, atopamos unha conexión moi guai entre as 5, e é que, non sei, é que non pode ser de outra forma, non? Que non estemos tocando. Tiña que darse, non? Un pouco por o que dicides, ao final naquel momento disfrutabades facendo eso, era o que gustaba, era o que propiciou tamén que chegasen outras cousas, seguíades tendo contacto, era como que, non, como dicía Xoel, por que non, non? Vos apetece, vos gusta estar xuntos, escribir, compoñer, crear, e pa diante. Sí. A nivel de estrategia é un pouco raro o de facer un grupo novo, pero bueno, realmente tamén é que nos apetecía a todos por cambiar un pouco e que tampouco é cambiar tanto. Somos os mismos, facemos música moi parecida, pero bueno, sí que igual a nivel interno noso, pois é como un pouco de oxíxeno, non? Eu, de todos modos, creo que hai máis diferencia do que a priori a xente fala. E, por exemplo, Eu tamén creo. E, por exemplo, hai unha cousa algo que é moi diferente, que, por exemplo, é, digamos, un pouco, non sei moi ben como Nuno fala deso, pero, digamos, a personaxe que ten Nuno nas letras, o universo lírico e poético de Nuno Pico, creo que é unha cousa moi diferente respecto ao que había en Oyatolá. Creo que tamén un pouco componente de non saber nin nós mesmos que vamos a facer na seguinte canción, creo que tamén é outra cousa completamente diferente, porque, digamos, ahora tiñamos como un obxectivo moi claro e moi concreto, e primeiro tiñamos o obxectivo de vamos a facer unhas cancións que van por ali e despois fixemos as cancións. Con Oyatolá era máis, de repente chegar un día cunha idea loca e pa diante. E eu creo que se nota, o sea, pues evidentemente non é que sexa de repente estar facendo música microtonal, pero, joder, a ver, eu entendo que ao final tamén pues, que se nos vai relacionar, que se vai falar de Oyatolá, que se vai... Pero, bueno, eu xa digo, para min é bastante diferente. Eu penso... Que non quere decir, non é unha crítica ao Oyatolá, ni moito menos, o sea, é que é outra cousa, o sea, cada un tiña o seu e cada un tiña as súas formas e os seus códigos e as súas movidas. Eu estou un pouco na vosa onda. Eu é certo que eu o Oyatolá cheguei tarde, o sea, eu non vivín a época directamente, eu cando... Todo o mundo chegou tarde, non te preocupes. A maioría de xente nin chegou, é que chegaron tarde, non te preocupes. Claro, é que eu, de feito, creo que foi coñecer o proxecto Grande Amore e a posteriori saber a existencia de Oyatolá, así que dende entón, pois sí que escoitei cousas e tal. E como lles jode este, Daniel, pero todo igual, que rabia. Aí metes aí o dedo na llaga, Sí, é que hai moitos rencores, aí acumulados de Moito. moitos anos. É que somos amigos de fai moitos anos, date cuenta, Mira, Xoel e eu conocímonos en 2003, que foi cando fundou o colegio a Burela. Sí. O sea, fai 23 anos, claro. Simón e eu, cando empezamos a carreira, fai 13 anos. Son moitos anos de
de relación. Dicíamos hoxe na entrevista que fixemos na Radio Galega que, jolín, que ao final temos un tipo de relación que en moitos aspectos é prácticamente fraternal, e claro, no ámbito do fraternal está por un lado, pues, sí, los hermanos Coen, como no extremo de ben, pero tamén están os hermanos Matamoros, no extremo de mal, entón a medio camiño entre Islas Coen e Coto Matamoros é así un pouco a nosa dinámica de grupo. Pero debo dicir que é medio performance, cada digo que nos levamos mal, o sea, Medio. 90% performance. Medio, 90% performance. Facemos a coña polo rollo de, pues, eso, un grupo que o deixou, que volveu anos despois pola pasta e tal, pero claro, como tampouco é tan así, é só pues, por facer o gaje, pero non é broma. Ti me acabas de poñer Perdón, ahora... interrumpinte con todo isto, tío. Non te preocupes, porque me acabo de poñer a comparación con Matamoros. Estabas empezando a comparación, eu me imaginaba os Gallagher, pero me mola máis a comparativa Sí. cos Matamoros, a verdade. Bueno, en según que registros, o sea, de rollo cainita por aí andan, A ver, de volver a música por cartos, hai máis os Gallagher que os Matamoros. Sí, bueno, tamén che digo, se volvesen a... Hostia, pero se fixese unha gira de reunión musical, non Matamoros, eu iría ver eso. Perdón, tío, que te interrumpí, estabas dicindo que chegache tarde a Sí, Ollantolá. eu día que cheguei tarde, que igual non vivín o universo como tal, ni non me empapei, nin estou empapado das cancións, nin de nada, pero sí que é verdad que vou escoitando de ver, pois eso, o debut, que a primeira canción e demais, non, que se dicía moito, que hai moito de Ollantolá, e eu sí que escoito, e tampouco vexo tanta similitude. Eu non máis alá dos membros, de alguna cousiña, pero tampouco lle vexo como que sexa unha continuación tan real como tamén moita xente anda dicindo. Si que ao final sodes vos, si que ao final, aínda que cambiades, hai cousas que se manteñen, pero sí que eu entendo como que é un proxecto novo e vexo tamén lóxico o de poñer o nome, o de facer X cambios, porque ao final non é seguir esa estela 100% daquelo, senón que estades tamén noutro momento co cal ten sentido cambiar o nome, enda que a xente pois asociemos a aquelo. É que realmente é así, o sea, é que vamos dicir nós que xa falaches ti moi ben. Joder. Está Sí, espectacular. foi o que pensamos no seu momento. Non é... Eu creo que de feito, o sea, máis ou menos, a ver, isto enténdese, digo relativamente, pero creo que o mío sí que pode xogar un pouco non na nosa contra como tal, porque a nosa non é un pouco diferente, pero sí na do disco, o feito de que se asocie tanto, por un lado, a que somos a mesma xente de Ollantolá, por outro lado, a que é, pois, un proxecto no que está o paisano de Grande Amor e tal. Eu creo que esas dúas cousas poden xogar en contra do disco, refírome a que normalmente eu polo menos agradezo a chegarme a un proxecto o máis en branco posible, ou polo menos co tipo en branco digo logo, pues, Sen ter unha expectativas. aproximación máis ou menos iniciática, sí, ou, home, expectativas é inevitable que se xeren, e se non hai nada de expectativas a día de hoxe, xa tampouco vas a escoitar ese disco en concreto, porque hai tantísima sobre estimulación e sobre creación de contidos que, obviamente, se tú tens unha mínima expectativa de que un paisano che dice, guau, mira este grupo que se parece a Black Sabbath e mola moito, pois entón aí te vas a escoitalo. Quero dicir, obviamente, así, sin ningún tipo de expectativas, é imposible chegar a algo. Pero o que me refiro é que creo que esas dúas circunstancias, esos dos condicionantes, creo que sí que poden, bueno, o mesmo que poden ser o que facilita que alguén se achegue a ese disco, tamén pode ser, por outro lado, unha pequena traba para iso, porque, desde logo, a Grande Amor é diametralmente oposta, moi diferente, pero tamén é o suficientemente diferente a Ollantolá como para que tiña sentido iso, que sexa unha banda nova. Bueno, xa digo, obviamente tamén, claro, ten o seu componente é que somos exactamente a mesma xente, claro, é normal que haxa esa comparación, pero dame pena que a veces parece que eso xa digo, pode xogar un pouco en contra Sí, que non... en ter unha A ver, perspectiva eu entendo nova. que dice Nuno que poderon tamén
en outras perspectivas xoga a favor, e que ao final tamén que as cousas son complicadas, pero para min tamén era unha cousa que xa teño falado noutras ocasións, para min é tamén o tema do cambio, de alguna forma tamén pon en valor o de antes, no sentido de deixalo como unha cousa única que sucedeu e eso, o Ayatolá durou eses anos e foi feito desa forma e entón ahora simplemente estamos facendo o mesmo. Eu non me é que a mí non me obsesiona tanto de que sexamos a mesma xente porque que realmente pois é que a maioría das persoas non sabe que xente está detrás dos grupos. E moitas veces, a maioría das veces, pois sabe que é o cantante, neste caso a xente saberá que está o cantante de Grande Amore, pero é que non sei. Entendo que é como un tema do que falar nas entrevistas e tal, pero despois ahora ao mellor sí que estamos falando máis desto, pero dentro de 3-4 meses, cando xa vai quedar olvidado. Xa, pois eso, seremos Porto Santo e estaremos facendo outra cousa e habrá xente pois que a mellor nos vexe e dirá, pois mola máis o Ayatolá ou whatever, ou o contrario, ou dirán que ben que ahora non entona, pero non sei, eu creo que Isto é un pouco está guai así. salvando as distancias e todo o que detrás, pero como cando Querido, a banda Querido con Andrés Ferreiro, fillo de Iván Ferreiro, saliu, sacou o primeiro disco, empezaron a tal, todas as entrevistas eran que tes o fillo de Iván Ferreiro, a comparación co teu pai, non sei que, non sei canto. Eu fixen unha entrevista para Mundo Sonoro e unha das preguntas que lle fixen pois foi esa. Ahora volvín a entrevistarlos para o segundo disco que acaban de publicar. Lóxicamente, ese tema non se, no principio, pois é un pouco como obligatorio tratar, pasou o tempo, non lle vas a preguntar agora ao segundo disco, oye, que eres o fillo de Iván Ferreiro? Igual a quen o fai, pero xa non ten sentido tratar eso. Ao principio sí, pero e o mismo con vos. Agora, pois ao principio ten un pouco de sentido, un pouco de lógica, porque está aí, pero despois da igual, porque o que importa é o disco, importa o que fagades, e o que fagades, porque decía Simón, tocades nesas 4 cancións en outubro, hai no Riquela, hai o gustillo, hai a cousa de que guai isto. Como foi? Logo darlle toda a forma, gravar, toda esa parte previa a publicar o disco. Como foi? Foi tan gustoso? A ver, gustoso non. O sea, non en plan mal. A ver, a mí o que, o sea, o chulo, para mí o proceso chulo foi realmente os máis ou menos 2 anos que estivemos ensayando, facendo, o sea, compoñendo o disco. A mí eso casi creo que o que máis me gusta, da música. No que pois nin tiñamos a conta de Instagram activa, nin ninguén sabía que estábamos facendo nada e que fomos facendo pouco a pouco as cancións. Despois, pois máis ou menos, pois hai un ano foi cando xa empezamos a falar con Jaco, o produtor. Empezamos xa a analizar as cancións con el, veu un par de veces ao local e empezamos como a ensayar a saco xa as cancións do disco para gravar en agosto. Ese proceso, home, a ver, é divertido, pois en tanto, pois despois vamos comer por aí bueno, pois eso, levámonos o 90% do tempo ben. Pero, a ver, é que ao final tamén estar repetindo, estar un pouco sachando, pois, home, está guai porque tocar é mellor que traballar, pero bueno, ten o seu aquel tamén. Desde cando? A mí debo dicir que... Perdón, Daniel. Dime. No, digo que a mí o proceso de grabación a min ten partes que me gustan moito. É dicir, a experiencia de fomos gravar 2 semanas ali a Madrid. A mí tamén. Fomos unha semana, creo que foi ir unha semana, fin de semana eu tiña De feito, bolo. Nuno, é que ainda quedamos de menos rockeros hoxe na Radio Galega porque o tipo pensaba que estuéramos 2 meses grabando e tú dixeches 2 semanas. Mentiras, que estivemos 8 días. 8 días non máis. Foron 4 e 4. Somos prolíficos de carallo. Hostia. Sí. Pois, claro, eses 2 primeiros días de cada tanda, o día 1 e 2, o día 5 e 6, para min foron super guais. Por qué? Porque estás como unha grabación en grupo, claro, como esa sensación de excursión de fin de curso, tal, estar todos xuntos todo o día, tal. Claro, os 2 primeiros días, iso é increíble. Os 2 seguintes, en plan de, Dios, quero ir pa miña casa, estar solo, outra vez, tal. Pero sí que esos 2 primeiros días de cada tanda e despois os días de polo medio nos que eu botaba de menos o rollo e dicir, ai, que ganas de que volvan xa estes, para o terceiro día volver a estar envenenados. Para mí o proceso de grabación home, hai pues, no estudio, pues sí, como sempre vas aí contra reloxo, tes, bueno, un pouco a carga de dicir, vas,
jolín, estame costando cartos, e que a día de hoxe gravar é, jolín, moi caro, logo. E tal, pois tes esa presión, e hai, bueno, certa, eso, tensión para con un mesmo e para co resto, pero eu do proceso de gravar sempre, ben, disfrutei bastante sempre, a verdad. Ainda gusta, o sea, non... Sí, un pouco o mellor o que dicía Simón, non? A hora de crear as cancións, de ir dando forma, de ir compoñendo, de ir facendo as cousas, que aí hai moita máis calma, hai... Aparte imagino que como seguramente non tiñades unha data, non sei se tiñades unha data cando empezaste a escribir, era simplemente por escribir. no. Claro, aí é moito máis bonito, non? Porque é simplemente xuntarse, volver a recordar vellos tempos, pero facelo para escribir e pasar o tempo creando, que eso sí que ten que ser bonito, non? Estar xuntos e ver como vai aparecendo a música. Además Sí, é que, bueno. de feito, este disco... Perdón. Dale, Xoel. Iba a volver ao de antes, iba a dicir, rompendo unha lanza en favor da grabación, que a mí o que me mola é que metes xente de fora do grupo no labor creativo tamén que a min gustoume moito eso. A ver, quero dicir, gustoume. Eu son moi reacio aos cambios de entrada, entonces ao principio, cando igual no meu caso, Eu estaba flipando. Igual ao A Xoel principio gústalle- dicía, esta idea tal, a mí non me cuajaba, pero despois, pasado uns días ou nalgúns casos, pasado máis tempo, dices, pois tiña toda a razón do mundo, como mola, tal. Quero dicir, xa desde o lado creativo, non? Desde o lado personal é un tipo espectacular, non? Pero nada, a mí moloume moito Pero eso. desde o creativo non, é un cabrón. Do personal No, espectacular, estaba no dicindo que creativo. desde o lado creativo, Aí É que xa. Xoel acaba cansando de decirnos que non a nós, entón gustalle que haya xente nova para pasar dele, Claro. sabes? Nada, ningunha idea lle gusta máis que a que se acaba de desbotar. Esa é a súa Sí. idea. Esa é boa, esa era boa. O sea, a que se di, esta non, esa era a mellor. Esa é. Sí. É a que sí, Claro. non. É a que non, sí. A que está perdendo xa é a máis atractiva sempre. Sí, sí. Eso é increíble. Eso é unha cousa increíble. Eso... Pero bueno, sí que é certo que eu creo que, por exemplo, da parte de grabación mola moito porque se puliron cousas e bueno, despois ver como encaixa todo mellor, pois tamén, non sei, a min deu un punto satisfactorio que tamén, bueno, gustoume. Claro, A ver, eu- claro, o sea, o proceso de disco que, claro, mola moito de repente escoitar un disco tan chulo, o sea, digamos, que sona tan ben, que son as todas cancións, joder, evidentemente o resultado mola moito. O que pasa é que, digamos, inda que foran poucos días, claro, xa todo o de antes, todo o de durante e tal, claro, é un proceso, digamos, arduo, o sea, que está guai, que as cousas que merecen a pena na vida, pois teñen ese rollo, non? Eu simplemente unha cousa que quería decir de que comentabas antes, Daniel, do tema de como de facer as cancións un pouco en común, é que esa tamén é unha diferencia que estamos poñendo moito en valor a hora de falar do disco de Porto Santo é como facemos as cancións, porque que tamén é moi diferente a como era con Ayatolá, porque todas estas cancións do disco, salvo digamos, a versión / homenaxe que facemos de Todos Xuntos Unidos Sempre, máis, digamos, a verdade, que esa sí que era unha idea que estaba, digamos, xa feita dos tempos pasados, pero como que entraba dentro moito do rollo de Porto Santo, todas as cancións do disco veñen de ideas de Xoel. E son, pois, ou ideas que están máis desenvoltas ou menos, pero son todas de Xoel, e despois, estando no local de ensaio, aí é cando, pois, facemos un puente que fai falta, o estribillo damoslle un pouco unha volta e damoslle como un pouco o empaque. Entón, tamén ten ese componente un pouco de todos xuntos facendo esa movida. Sí, eu creo que eso notase moito. Para min, eu estou dicindo moito nas entrevistas, Jode e a Simón, digo igual, eu dou créditos ao meu amigo Joel, dou os que fai a falta. Porque sí que é certo que... Pero se acabo de decir, é o normal. Sí. Porque creo que Xoel ten, iba a dicir unha virtud, ten moitas, sabes? Pero unha delas é que creo que una moi ben dous elementos que antes estaban en Ayatolá, creo que non integrados á perfección, que na parte musical chocaban un pouco, que era o feito, bueno, en Ayatolá as ideas, pois, xurdían ou ben de Simón ou ben de min, non? Na inmensa maioría, eu diría, que viñan de aí. Entón, creo que as miñas as propostas que levaba eu pecaban de demasiado simples, porque a mí sempre me gustou pois moito eso, tanto
a Velvet, como que sei, Spaceman 3, grupos así. Para min, se por min fora, facíamos todo mi, la, e a batería todo o cacho, e eu dicindo locuras por riba, porque a min eso, é o que faría Spaceman 3, e a min flipame eso, encántame, gusta moitísimo tal. Simón vende unha tradición máis, gustalle o post-rock, gustalle cousas máis complexas, e eu creo que no termo medio deso están as composicións de Xoel, que se tú intentas tocalo con a acústica, se o reduces solo aos acordes base, son moi simples, pero tú logo ves as partes de guitarra que fai Xoel, eu digo sempre, vamos, se non é o mellor, é un dos 2 ou 3 mellores guitarristas que eu vin tocando nunca, tal, fai cousas que son moi complexas, dentro que é unha armonía moi simple, que para min é a gracia do rollo, é o que é ser para min bon compositor de verdad. Entón, eu creo que nese equilibrio é onde está a gracia dos temas. E por eso tamén é parte do... Bueno, igual é unha pajarda mía, naide máis o pensa, solo me rayou con eso, pero esa é parte como dicía antes, de que me dá certa pena que haxa como esa aproximación xa personalizando solo en mí, non decir, guau, a ver que locura fixo ahora o tipo de Grande Amor, Dios, a ver que tal. Joder, pues eu creo que se houvese unha aproximación así in albis, totalmente de cero, a xente, pues, creo que eso, que a parte musical fliparía máis, porque está moi fina, jolín, as composicións, eu, jolín, honestamente, creo que están moi ben, non pola parte que me toca, precisamente, pero que están moi ben. Composicións que ademais tamén, digamos, aí tamén houve un traballo importante de Jaco de ordenar un pouco, porque sí que é certo que teníamos algunha canción que era un pouco, inda que empezara por unha idea de Xoel, inda que fixéramos todos no local, tiña tamén un pouco componente pajarada, pois a nivel de estructura, etcétera, etcétera, que digamos, aí tamén, pois Jaco axudou moito a ordenar eso. Pero que guai ten que ser, non? Que chega Xoel tenga esa idea, pero que partindo dunha idea dunha persona, todos teñan esa posibilidade de aportar, de axudar, e que sexa, pois eso, saca Xoel a idea, pero que todos podades sentir vosas as cancións, non? Que digades, vale, todos aportamos, todos dicimos, e incluso chega Jaco e tamén ten a súa parte. Home, é máis, chega Xoel cunha idea increíble e ter que convencelo el mismo de que é boa esa idea. Eso tamén é parte do... Sí, eso pasa moito. Sí, bueno, eso tamén pasa. Do traballo arduo de composición, eso... É que a xente desde fora non... O sea, chega Xoel cunha como... idea e hai que convencelo a él. Entón... Sí, porque eu sempre chego con... O sea, eu sempre teño moitas... Bueno, eu que sei, cursos cousas, e claro, o problema que ten é que no momento no que se me ocurre digo, isto está guai. E unha vez pasa un pouco de tempo, xa digo, ui, cuidado, que igual é unha merda. Entonces, claro. Enséñanos a nós, dicimoslle, guau, tío, está increíble. E dice, non me gusta. Acaba de tocar, xa, dice, está moi ben isto, a mí non me gusta. Pero trouxe, é que ese é máis. O sea, xa non é o que falábamos antes, que él quería defender as ideas descartadas, senón que él leva unha idea que é súa, que él creou eso, e hai que convencelo a él de que o que él creou está ben. Sí. E Bueno, de feito, paso. Xoel mola moito, porque, por exemplo, el, digamos, a primeira, normalmente, por exemplo, cando temos ao mellor unha parte que é instrumental, pois imagínate que estamos facendo pois un solo para unha canción, que eso sí que non está feito, e dicimos, Xoel, fai un solo. A priori pode parecer unha putada coller e decir a alguén, fai algo a primeira caída, pero realmente nesas situacións é como casi como mellor funciona. E normalmente, como a mellor a primeira volta que intenta facer algo, non, porque está el linda probando algo tal. Pero seguramente a segunda xa vai a facer a cousa super chula, a terceira vai a afinar esa cousa super chula, e aí xa é cando hai que paralo, e de repente vai a facer outra cousa, e é como, ei, o de antes molaba moito, e el mirache con cara de, no. E é como, sí. E despois, a 17ª, consigues que volva a facer o da segunda, e dices, isto é un exitado. Pero aí, a reviravolta, que tú dices, así está ben, el dice, no, me gustaba máis antes. A idea que ele acaba de desbotar é que é... Sí, no, aquí é unha genialidade. Pero que mira, é que, por exemplo, que un exemplo concreto desto, creo que foi... creo que non. Foi facendo a canción de Euforia, a base musical, que esa partimos, a idea original de Xoel era solo o riff da estrofa, se non recordo mal. Estando no local, intentamos facerle un estribillo, e é que prométoche que a primeira volta fixo o chu churu, chu chu churu churu.
E de repente que xa fai eso e dices, pois aquí temos un exitazo. E é que é así, o sea, que eso é un pouco como a maravilla que ten el. Ou, por exemplo, falaba ahora mesmo outro día con Andrés, cando estábamos un pouco co tema de facendo o Adelán Imposible, que aproveito para preguntar que non recordo moi ben como chegamos á conclusión de facer aí o solo de 3 minutos. Eu creo que foi unha pajarada miña, pero non me acordo Foi quen fixo... porque alguén dixo de facer como en Marky Moon, literalmente, referencia de Marky Moon, eu creo, Sí, pois eso... Pois, bueno, eu voume apuntar esa medalla. Creo que o primeiro día que Xoel intentou facer un solo de 3 minutos para Adelán Imposible, seguramente o 80% das notas xa estaban ali. Do que acabou sendo no disco. O sea, e eso foi a puta caída. É unha pasada, o sea, vamos, eu, de feito, para min, xa lle dixera Jaco cando fixemos o Eu, evidentemente, non quería facelo, Estaba moi No, enfocado claro, Xoel con non eso. quería... Efectivamente. Enfádase. Menos mal que eso Eso, 4 para contra mí- 1, Pero, Sí. No, 4 contra 1 e ainda así hai veces que está empatado. No, que digo que eu decía que o objetivo, para min o objetivo do disco era conseguir que a Xoel que o patrocinara Fender ou algo así, porque que digamos, e bueno, creo que conseguimos, porque joder, sobre se hai algo que destacar do disco, creo que son as guitarras, tamén a guitarra da Anaís está moi chula, pero claro, non sei, creo que a guitarra de Xoel por sonido, por notas, por todo, creo que é unha pasada. Pero é certo que antes decían uno que toda esta parte de composición, toda esta parte de crear, todo o proceso previo incluso a entrar en estudio, que o de estudio pues chega Jaco e axuda a ordenar e fai cousas, pero todo previo que non o valoramos, que o público non o valora tamén porque non o sabe, non? Porque moitas veces non se conta e non se coñece, pero que moitas veces, joder, como vos o caso, que a veces hai cancións que se fan en días, pero moitas veces son anos de facer un disco, anos de facer ideas, de desbotar ideas, de darlle moitas voltas, de entre os propios membros convencerse, facer cousas e tal, que, ostras, parece, non, unha canción de 3 minutos, de 2 minutos, unha canción non sei que é moi fácil creala, pero, hostia, todo isto que estades a falar, conseguir encontrar o punto, conseguir encontrar o que estés convencido, non é tan sinxelo para nada, sí, a ver, tamén é normal, porque ao final quen sabe o traballo que hai detrás de nada, sabes? Nin tú sabes polo que está pasando calquera persoa que está facendo tamén, non sei, quer decir, eu vou ao de amasarte, pillar o pan e tal, non sei, claro, que Journey ten o paisano ese mentre está aí amasando e tal. Eu creo que neste caso o curioso foi que tamén nos levaran tempo de facer e refacer e darlle voltas as cancións de Ollantolá, tuéramos tocando as anos ata que foron gravadas no disco. Simplemente creo que o que influiu foi o que dixo Simón ao principio, que neste caso moito máis que antes, claro, ceñímonos previamente a, veña, vamos intentar facer un disco de isto, de pop de guitarras, pop adolescente, como dice Simón, e tal, vamos ceñir totalmente a isto. E feito, descartamos varias ideas, que eu creo que eso foi un acerto, descartamos varias ideas de cousas ou de arranxos ou estruturas, por dicir, non, isto está seguindo diso, que normalmente tú a priori dirías, buah, esa é unha traba contra a creatividade, non? Eso é como algo máis, eu creo que é xusto ao contrario, eu creo que foi beneficioso e axudou, porque bueno, que dixe David Byrne no libro este de como funciona a música, cantas máis trabas tes e menos deixes pé a chavales. A mí chámame, fan rinse de min, chámame referencias pico, pero que é verdade, é que eu que vou, se eles están porque están bebendo e fumando, eu estou lendo, que culpa teño? Ti estás bebendo e fumando mentre lees un libro, non? Exactamente. O sea, que cantas máis trabas e limitacións tes, acaba sendo mellor. Eu creo que neste caso foi así. Non porque, xa digo, non porque este mal, jolín, o de Ollantolá moito menos, pero sí que, pues eso, como tamén, jolín, tamén éramos moito máis novos, tíamos máis ganas de probar moi diferentes paus, de mostrarle ao mundo que sabemos facer canciones e tal, era así todo moi máis de concepto, máis difuso. Eu creo que neste caso, cinguirnos máis ao axudounos moito, a verdade.
E o rollo que tampouco non é un tema de que nos costara poñernos de acordo facendo as cancións, sino simplemente de acabar atapando un pouco o rollo que as fixera funcionar e que tamén entrara dentro do rollo. E que eso, que o tema de ter como esa... Non creo que se poda enfocar como unha limitación, senón simplemente como unha especie de guía, non? De decir por onde queremos Sí. levar o rollo e que é o que che permite tomar as decisións. E iso está moi guai. O sea, bueno, é que eu ahora mismo píllasme, estamos 10 días despois de sacar o disco e eu xa estou negro porque empecemos a facer xa o seguinte, o sea, xa estou que Sí, quero eu facer tamén, verdad. estes ensaios e Joel, xa tamén empezar tamén co debate un pouco de, vale, ahora un pouco por onde queremos levar este. O sea, Non tanto porque vayamos a sacar outro disco ano que ven, senón que, pois, o mellor, pois, eso, para 2030, pois, será o seguinte, non? Pero como xa empezar un pouco ese proceso, xa que que ves, digo, que para min é o divertido. ten que ir Xoel xa pensando ideas e cousillas. No, bueno, Xoel seguro que ten 20 arquivos de Reaper no ordenador con un riff en plan Highway to Hell. Bueno, o sea, eso, vamos, non me cabe ninguna duda. Si de feito, 2 semanas antes de gravar o disco, tiven que botarlle unha bronca por grupo de WhatsApp porque ainda seguían mandando audio. Sí. Bueno, creo que nos dá tempo a facer outra, igual. Sí. O sea, co que nos, o sea, levounos cada unha destas 3 meses. E ahora a darlle outra. Hai unha última extremis. Esa estuvo moi ben, sí. Pero sí que é verdad que o disco ten Bueno, unha eu cosa... pensaba que daba tempo, porque... No, sí, tú sí. Pero bueno, Claro, se outra persona dixera de facer outra canción, Xoel diría, no. Claro, É que en homenaje ao día de Star Wars, hoxe, está aquí Xoel facendo de Maestro Yoda, sabes? a ver, sí que os recoñezo que o disco ten algunhas cousas que lle encontro precisamente esa coherencia un pouco estilística, non? Que todas as cancións seguen unha liña que eu defendo que os grupos fagan discos con 10 cancións completamente distintas, que fagan o que lles apetezca, que o que mola, e hai discos que teñen unha variedade estilística que a mí me flipan. Pero sí que é verdad que neste caso hai unha coherencia entre os temas e que encontras un estilo xa moi marcado de grupo que é certo que se agradece tamén. Encontrarte de repente un disco que xa ten unha identidade, que xa sabes que por lo menos agora igual o seguinte disco de Porto Santo cambiades por completo e faces outra cousa que pode ser, pero diste, vale, xa sei o que é Porto Santo, xa sei por onde van. E como ointe tamén se agradece saber o que hai. E tamén tiñamos, xa pasaba de antes, ao final, os grupos que temos de referentes a día de hoxe, pois siguen sendo os mesmos que eran con Ayatollah, só que agora parece un pouco máis o resultado. Pero sempre nos gustaron moitísimo The Homens e os Strokes, foron así sempre as dúas máis, creo que bandas de consenso que tuvemos entre todos. E sigue sendo así, vamos, non... E non me A ver, é que eu creo... perdón. Sí, dime. No, que eu creo que ten sentido. Está moi guai, o sea, é moi chulo que nos digas eso do tema do disco e ao final, polo menos, o sea, que realmente é que nos afrontamos isto como intentar facer un disco, que era algo que, por exemplo, pues no disco de Ayatollah non ocurriu. O disco de Ayatollah foi máis ben unha especie de recopilatorio de los años jóvenes de estos loquitos, porque realmente foron cancións, pues, como decía Nuno, que fomos facendo ao largo dos anos, fomos refacendo, sí que houve algunha que fixemos especificamente para o disco, entón eso sí que realmente acabou tendo, pois digamos, unha consistencia tamén, pois digamos, polo traballo que fixera Heavy, por todo, digamos, un pouco a personalidade sonora que ten que tiña o rollo, pero neste caso sí que foi algo pensado como de facer un disco, non? Porque ao final é que non ten que ser, non para ser un disco tes que contar unha especie de ópera rock que un principio, un medio e un final, senón tamén que haya, pois, eso, unha serie de ideas comuns, por exemplo, nas letras, que as hai, e tamén un pouco, pois, eso, a nivel de estilo, eu creo que se nota, non? Entón, eso a verdad que está moi guai. Non me atrevería a aventurar de se hai moito deso ou pouco agora, porque que agora xa hai tanto de todo que non se pode aventurar se é unha moda concreta. Pero, bueno, eu repito de decir de que, joder, que eu creo que quedou un resultado, a verdad, que moi guai. Xa se nomeou antes un pouco o proceso de grabación, se nomeou un pouco o nome de Jacobo, pero quería preguntarvos, igual que empezaba un pouco a charla dicindo por qué de crear Porto Santo e volver como Porto Santo, o por qué de Jacobo, porque ao final
a figura do produtor, a figura de onde gravar, a figura de toda esta xente externa, non? Esa visión que dicía Xor un pouco, xente que poida aportar fora do grupo, a outra xente a que el dicirlle que non, que sempre se agradece, non? Pero, Sí. É que, perdón, Daniel, é que acordeime que dixeche eso. Non por ser Jaco, pero previamente, falando de quen podía ser o produtor e tal, Xoel dixo unha frase moi boa un día, dixo, bueno, que veña un produtor e que propoña, e despois nós faremos de caso ou non. Eso foi increíble, porque aí dixo aberto todo tipo de posibilidades no abanico de, sí, que veña quen queira e que diga, e despois xa faremos de caso ou pasaremos de Bueno, unha merda completamente, claro. non sei como ocorre nos outros grupos, nos creo que fomos bastante vos, creo que fixemos caso o 90% do tempo. Sí, jolín, sí. Sí. Sí que houbo un 10 que Pero bueno, demos guerra. tamén el se moldou, quer dicir, nós tamén lle dixemos, pues, isto igual nos gusta máis así e tal, el quer dicir pero que... eso de que vos dixetes nos mola máis así, foi amistoso ou foi xa Sí, máis sí. con amenazas un pouco veladas? Menos un día No. que tuveron unha agarrada no estudio criminal Simón e Jaco, o resto de días son local salchicha. Increíble. Aparte, Jaco, flipas, da peña máis sentida, máis educada que hai no mundo tal. E houve un día... Sabes que contando esas dúas cousas, ahora acabo quedou de gilipollas, o sea, agarrada, Sí, pero no. Jaco un tipo moi sentido. No. O rollo foi que Simón Simón tamén ten sentimientos e... E personas. Estaba propoñendo unha cousa, Jaco entendeu no mal, estaba como apurado a tal, e dixo, No, no, petou. que non dá tempo a Petou. gravalo, tal. E despois, igual, é que Jaco, xa digo, moi sentido, joder, moi educado, moi tal. Vou pedir perdón 8 veces. Entón, cada vez que había que propoñer algo no estudio, dicíalle o Simón, di a Jaco que hai que tal. E non... A ver, é que realmente é que é un chollo moi jodido, porque realmente tens que estar moi pendiente de moitísimas cousas a vez, e nós somos un pouco xente difícil de aguantar, porque entre estar facendo gilipollas entre nós, estar cada un ca súa movida, pois eso, el estar pensando na colocación dos micros de non sei que, non sei canto, Claro, e de repente chega o subnormal da batería a decir, oye, Easy, e claro, Easy juega en el Rayo, non estamos que estar ali para andar con esas merdas. Entonces, claro, o pobre petou, pero efectivamente, a verdad que eso, Jaco, aparte de ser un espectacular produtor, encima é un cachito de pan que xa foi pronto a arreglar o asunto e estuvo genial. É que é importante... Perdón, sí, porque decir que é importante esa parte, non só a parte del produtor, que a parte del produtor que pode ser unha persona que chegue e leve as cancións a un sonido increíble, que guai, que vai facer, que sabe moito, que ten moita cacharrada, que non sei que está moi guai, pero esa parte personal tamén é importante, non? Máis alá de que sexa un cacho de pan ou non, pero que sepa moldarse, que tamén queira impoñer as súas cousas, pero que haxa esa posibilidade de consenso, non? De que ao final el ten que poñer a súa parte porque é o seu traballo e tamén ten que facer cousas, pero vos tamén tens que ter o seu, e que o tempo de grabación, o tempo de falar, que sexa o máis ameno posible. Lóxicamente, pois hai tensión, como dicíades, porque son moitos cartos para gravar e non podes estar 50 meses grabando, e pode haber un pouco de tensión, pero ten que haber un pouco esa parte humana. Nese sentido tamén hai que aproveitar para falar de José, de Rosillo, que foi o enxeñeiro do disco, que digamos que foi tamén todo cousa de Jaco que viñera a gravar con nós, e bueno, que é un pouco como levar a Leo Messi a xogar un partido co Rápido de Bouzas. E a verdad que encima de ser Leo Messi e encima de que nós cando parábamos a comer ele iba a facer reunións para ver como tiña que traballar os Grammy Latinos, a verdad que é unha persoa, digamos, o sea, espectacular. Unha presencia, unha enerxía super amable, e non sei, a verdad que era un gustazo, e tamén esa foi tamén un acerto moi grande de Jaco, non? No sentido de tamén, pois eso, intentar buscar ese ambiente, porque ao final é que, a ver, realmente o que debería ser, ou como nós o enfocamos, ao estudio debería chegar un pouco con 95% do traballo feito. Evidentemente, se xurde unha cousa que algún detalle que se pode cambiar ou tal, está guai. Pero realmente o importante é crear un pouco ambiente para que digamos, nos cheguemos e podamos un pouco recrear eso na mellor das condicións, pero tampouco é un tema de estar ali facendo eso normal, non? Pero bueno, non sei, a verdad que e eso creo que se conseguiu, ainda que eso, pois, que sempre pode haber algún detalle, algún tipo de discusión ou
andarlle rosmando a Xoel de que faga caso en algo, pero joder, que iso é o máis normal do mundo. Mira, presentáchedes xa o disco. Cando isto salga, seguramente xa pasou a data de Coruña, que tamén foi un concerto absolutamente maravilloso, bestial, e aquelo armouse increíble na Mardi Gras, quedou como un dos mellores concertos históricos seguramente da sala, estou segurísimo, pero dos que Igual nos separamos dese concierto, porque o noso talón de Aquiles as pruebas de sonido, o sea, que cuidado, igual esta entrevista igual é póstuma, igual é o closer. Dadesme permiso a publicala aínda que se anuncie a separación do grupo? Sí, ó. Eu Sí. xa adelanto que se ese Non vai foi pasar. o motivo, a razón será Nuno, porque é o máis especialito para as pruebas. Sí. É así, non que se lle vai facer. No, É así. é que, home, outro día chegamos a prova de sonido. Claro, Xoel solta a de Xoel e dice: eu non quero monitor. Porque claro, tú dices, non quero sonido. O peor que te podes facer caso. E claro, son as típicas cosas de Xoel que a nós internamente fanos gracia, pero claro, un de fora que non sabe o lore é capaz de facerlle caso, ármase terrible, porque de repente non hai monitor, é ármase un Cristo, non? E Nada, Nuno como é un tipo, Altísimos, e Nuno como un tipo moi tranquilo, el aborda desde o diálogo, decide, Xoel, eu creo que te estás equivocando, non será mellor facer desta outra forma. Nun tono moi calmado, moi político. Tal cual. Mira, esto dixo yo outro día a Clara e a María. É que detrás de mí vendrá el que bueno me hará, Non se imaginan Clara e María a balsa de aceite que é grande amor, Por relajadas que non hai problemas, por relajadas que tal. Xa pensa que me pone moi nervioso deses. Digo, se chegas a estar nunha prova de Porto, aí sí que vos dá mal. Estamos mal completamente. Pero sabes tamén o que pasa aquí? É que hai tamén hai unha peli moi chula que se chama Hiro, que creo que é China, é así en plan como de Sí, un pouco de Que artes marciais. Puxeron a martillo, Sí, non? puxeron na facultad. E é unha peli moi guai porque antes das peleas de samurái, ou a mellor é outra cousa, outro tipo de guerreiro asiático, teñen a pelea na súa mente. E entón están como 5 minutos así quietos, imaginando como a pelea, e antes de que empeza a pelea de verdad, xa saben quen gaña ou quen perde. O que pasa é que Nuno vive constante nesa pelea. O sea, Nuno xa chega dicindo é que vai me joder Jojito, é que a ver Xoel, a ver que fai, non sei que. Entón, claro, el xa salta. Entón, é que é o problema. Sí. Eso mentira non é. O sea, non podes dicir que mentira porque non é. Non podes rebatir, non podes poñer excusas, é o que é e xa está. Aquí volvemos ao tema do amor fraterno e dos anos que nos conocemos. Sí. Cada un ten o seu talón de Aquiles. Aparte, na miña espero que non escoite miña mãe porque rallaríase, pero xa na miña familia levase moito eso, somos todos participamos dese preset de se tú estabas predisposto a que vai haber un conflito, que nada te aparte do camiño do conflito, sabes? Que en realidad non te quite dunha tensión insoportable nunca. É que igual, se ti ora tes en mente o conflito, chega un momento, non hai conflito, igual pásache algo na cabeza e te sintes mal porque xa tiñas esa idea e te quitan o que ti pensabas. Sempre hai unha oportunidade para a guerra. Eso. Home, eu non quero máis con os monitores, cando hai 3 monitores estamos locos. Que cago en Dios, Pero que estaba demencialmente alto, A ver, eu acabei con tapós porque dixen, bufe, que isto vai me matar. Mais era da prova de sonido, mais era de monitores. Como... No, hablemos máis dos monitores, por favor. Bueno, no, espérate. Non hai nada máis alá da prova de sonido, nada. Porque solo... No, vamos a falar da prova de sonido, porque solo hai o problema dos monitores. Ou hai máis... Porque, claro, eu ahora mismo... Entre nós? Perdona que mezcle aquí cousas externas, pero claro, eu falo de prova de sonido e na miña mente solo se me ocurre esa prova de sonido do noroeste, esa prova de sonido que algúns afortunados pudemos vivir, que se asemeja moito a ese clip viral que Noel Turbulencias volveu outra vez a levar ao imaginario popular. Claro, eu só penso... É que o ano pasado tocamos no... Claro, pues imagínate eso mezclado con Tarxo e Leo a berros. No, a que o rollo foi que na prova de sonido do ano pasado do noroeste de Grande Amor en Riazor, claro, non sei se era unha da tarde ou cousa así, claro, bañistas de toda a geografía española, vendo como probaba eu o micro, a capela, claro, porque para probar o micro, mas xa sabes, tal.
Claro, houve unha estampida bíblica. A verdade que estuvo bastante ben. Pois claro, imagínate eso sumado a tal. No, pero, a ver, sí que é certo que, jolín, eso, a ver, fai moita chanza con eso, pero é que o que dixía Simón, é simplemente polo feito de, jolín, é que conocemos de fai tantos anos, pois que é mítica, que é eso, mítica discusión entre hermanos, que nunca é, buah, é que xo non pideu baixar monitores, só que eu xa vou co background de, non, é que este cabrón sempre quere sonar baixo, quere que non se escoita a guitarra, porque tal, el sabe que eu me poño nervioso e dice, non, é que este cabrón quere que lle suba, é que, bueno, as míticas, joder, o sea, Xa claro, vades aí tamén con esa Claro. cousiña. se non a vida, sin eso, que sería? No, Unha pero- tristeza todo. E despois encima está o problema de que o concepto da proba de son é unha merda. O sea, e aparte de que, o sea, non quero botar un porcentaje, pero o 60% das veces non vale para nada. Faz unha proba de sonido, están as cousas dunha forma. Sobre todo, digamos, falo do que son os monitores e de estar tocando dentro. Faz unha proba de sonido, queda as cousas dunha forma, empezas a tocar, está outra cousa completamente diferente, non vale para nada, as coitas, o sea, é que e sobre todo encima o rollo de Depende que do vale, lugar, tiven que chegar non sei cantas horas antes a este rollo para facer esta movida que non valeu de nada. Tiven que estar non sei cantas horas esperando aquí sen facer, bueno, é que todo son para min é a parte menos favorita do rock and roll. O chulo é facer o disco. Despois ese tipo de cousas, sí que as agarradas de Nuno e Xoel, e despois o tema de que non, de que os monitores non estean como lles pides aos nosos queridos técnicos de sonido, pois É que esa parte ao final, esa parte de previa e o recoller, o montar, todo eso que é o máis engorroso. Depois o concertos está guai, non? Agora falaremos deses concertos do que xa foi volver, pero todo o que ten que ver o previo, preparar todo, montar, desmontar, recoller, e eso sí que é máis jodido tamén. Perdón, eu vou romper unha lanza pros técnicos de sonido, pois tú imagínate que chegas a unha sala e te dices pensando, eu non quero un monitor. É que, a ver, que jeroglífico é ese? Por Dios. a ver, Eso eso sí. No, pero a ver, é que eu quero Os dicir, para mí artistas o cuidado básico tamén é... cos músicos, No, eso, o o sea, sí básico que é é certo. escoitar a Simón e escoitarme a min. Para ver Home, que a ver, cando... é que- O resto, Os dos importantes. o resto dache igual. O resto do grupo Os dos dache. importantes. No, No, pero pero E con escoitar sabes a o que pasa, Simón, Daniel? xa sei E da que me onde escoite van non me as fai puto cousas. caso. Non se preocupe que e da que me escoite. Claro, é que Claro, eu que... sí que é certo que teño, joder, non sei, o sea, por estes anos de andar tocando e tal, unha perspectiva, logo, bastante funcional, logo de, chegar, facer o mínimo na prova, non por nada, senón porque tamén hai un rollo moi de antes, de grupo de antes, de, veña, vamos a ensayar na prova, e supós técnicos son putada. No, eso sí que é unha ensayar. broma, vamos. E tamén o rollo de, tío, canto menos pues, inventes ou tal, estás facilitando moito ao técnico, porque senón, claro, que sabe un técnico que Xoel o que quere é a súa guitarra baixa na más e o batería. Bueno, se o dices, sí, pero se lle dices cousas metafísicas, como tipo aquel que dicía de me suena líquido, é como, Sí, a pero os ver. técnicos teñen que aguantar Sí, cada Claro, uno claro. de cuidado. O sea, os técnicos teñen que aguantar a peña moi gilipollas. Sí, E eso, sí. o rollo este de facer un ensayo na proba é desesperante. Oh, E o rollo de sube, baja, volve a subir, etcétera, é desesperante. Eu tamén un pouco parto da base que creo que nós pues, non somos ese tipo de peña. No. E además nos, digamos, normalmente nas probas é en plan de, ok, a liña está chequeada, un pouco Sí. máis ou menos controlar monitores, que además sempre tiramos ir tirando un pouco abaixo, digamos, para intentar estar o máis cómodos posibles, pero joder, que ao final tamén eso ten que ser algo como moi rápido, ¿no? O sea, que non sei, entón é certo que eles tamén teñen que aguantar moito e aparte de que, bueno, a nivel laboral e tal, hai veces que teñen que facer unhas horazas impresionantes, o sea, a ver, é un chollo jodido, Hai xente que, o sea, que unhas poucas malas ervas que non lle quiten aí que non vayan contra o resto. Aí arranxando para que non parezca o contrario. Que... No, que claro, logo chegamos a Mardi Gras e o tipo a decir que aquí non vai sonar nada polos meus collós, vamos. Bueno, no, claro, isto vai ser despois da mala. Claro, podes dicilo porque él non o vai saber. Eu levo mellor cos técnicos que cos músicos, tamén vos digo, quer decir, eu nese sentido... No, eso queremos ben a Nuno. Non ten nada que ver, claro. Da fe, Simón, que me levo mellor cos técnicos damos fe. E musicalmente como foi?
eses tres conceptos, pero claro, tiñades esa pequena experiencia aí un pouco dese día do Riquela, que ao final, sen máis, non? Que foi tocar e tal, pero que tampouco non tivo ese aura de regreso como tal, de creación de grupo, de nova etapa e demais. Chega o Galegote, chega Ourense, chega Vigo con Apolo 18. Como vivíchedes en riba do escenario? Que facemos aquí? Intentamos vender o rollo ou dicimos a verdade? Eu, Porque- o día que máis cómodo estive foi na Riquela. Pum. Ese Ese é o titular de Joel. Porque Bueno, non a ver, foi, non pude ir nada, entonces pues xa, no, é broma, eu fui pero no Galegote. No, a ver, sí que, a ver, eu creo que decir, honestamente, jolín, para ser os primeiros bolos, guai, pero No, tamén honestamente, claro, que levamos 5 anos sin tocar xuntos. Entón, Eh, obviamente, pues, Eu creo que está pasando unha cousa un pouco rara, que é que a nivel de, digamos, de reacción da xente, do público e tal, digamos, a proxección foi como a máis, o sea, en Pontevedra foi guai, pero bueno, tamén un pouco pois pola plaza e polo sitio, pois digamos, tampouco daba moita pea, moita locura. No Torgal, que tampouco é un sitio onde vai haber un pogo masivo ni nada, a xente estaba animada un pouco máis, pero tampouco moito. E despois, por exemplo, en Vigo, a xente, bueno, foi la locura padre, fixeron un pouco con a caza do Doutor Xeada, que nunca tal pensei que fora a ver na miña vida, hubo Stage Invasion, un tipo casi parte o crisma co rai da batería, eso foi Ángel todo Terán, da divertidísimo. leyenda. eso foi unha liada, eso foi unha liada. Eso foi todo Sí, moi sí, divertido, foi todo moi guai. O que pasa que a nivel musical a curva Pois está indo ao revés. O sea, sí. no Para mí o Galegote mellor foi saliu o bastante do ben. Galegote. Sí. Despois do Torgal, ai, e o de Vigo sí que non sei por qué, foi un pouco... Entón, bueno, como non temos que estar vendendo pollino para o concerto da Mardi Gras, podemos falar de que nós non igual- estamos dando... Nós non estamos á altura do discazo que fixo o Jaco, sabes o que che quero decir? Non, Eso é, estamos eso. fallando. Pasounos igual co anterior co terceiro de Grande Amore, pasou igual, que a produción estaba tan guai que logo non había dios que tocases. Claro que ese é un No, pero problema sí, moi... sí que- Estaban de puta madre. O que? Que os concertos vosos están de puta madre, coño. Que carallo dices? Pero xo dices, debe ser que non, Gracias. Son malos. Se che dá razón, cuidado, está aí. No, pero eu tamén non teño que dicir, Simón, sí que é certo que eu cando quedei máis contento, sobre todo logo a nivel de ejecución meu vocal e tal, que me costa horrores dar un bolo de Porto Santo, porque está moito máis afinado que nunca. Para min, cando máis contento quedei foi en Pontevedra, e os demás días menos, a verdade. Pero bueno, é a magia, supoño que se siga así a tendencia. Na Mardi tocaremos Terrorífico, pero pa peña será gusto. A ver, o bo agora Al final, mesmo... claro. o importante realmente é eso. No, claro, eu firmo. Se for ao revés tamén diríamos, guau, estamos facendo increíble, pero nadie se move. Uf. O bo tamén é que, por exemplo, que non vi, que vai a Mardi como a min por primeira vez, que non viu esos outros Claro. concertos, igual para vos é moi malo, pero como para mí vai a ser o primeiro, e digo, joder, que maravilla, pero igual sí que foi peor que os outros, non? Pero Ou peor aínda, imagínate que despois do bolo che dicimos, ai, non, este saleu mellor. E- Ai, Dios mío, va. e eu dicindo, hostia, Claro. pois este saliu mellor como foron os outros. A ver, despois creo que tamén pasa un fenómeno que a peor persona que lle podes preguntar que tal foi un concerto é a xente sí. que o deu. Sí. Porque además tamén, digamos, tendas a ter como unha visión moi individualista e a pouco que tellas tú dúas cagadas que te Sí. rayaron moito, xa ves moi mal como o resto do concierto. Eu, por exemplo, digamos, tuven como unha serie no concerto de Vigo, tuven como unha serie de problemas, pois eso. O chaval caeu aí no raez e jodeume o soporte do bombo, e despois o bombo iba para Cuenca, non daba tocado. Entonces como que che queda un pouco ese mal rollo. Entón tamén un pouco normal que un pouco despois un pouco contaxe todo. E ademais tamén, pois eso, o concerto de Vigo como que tivemos 2 días seguidos, non? O concerto o de Ourense e o de Vigo seguido, xa chegas ao segundo un pouco cansado, en plan, como se fora un back-to-back dos da NBA, nós xa somos como LeBron James, que estamos aí vellos e necesitamos descansar. Entón, ao final tamén foi un pouco todo eso, non? Pero bueno, a ver, o sea, creo que, sobre todo, creo que é unha cousa que ademais xa a xente destaca moito do disco, que é, digamos, como sona, creo que no directo, pois eso tamén o conseguimos, non? E ademais nos creo que sonamos a, pois eso, que levamos moitos anos tocando xuntos e ten un pouco ese rollo. O que pasa que despois, pois en vez de das lá e o batería, pois casi unha baqueta, pois, pero bueno, tamén forma parte un pouco do xogo. No, forma parte do xogo e o que Mas decías pasa de todo o mundo. que ao final, eu lembrome fai moitos anos, é certo que era
2022, creo que era, que vin a Rapans no Milladoiro. A min era a segunda vez que os vía, primeira vez que os vía era. A mí parece unha locura de concerto. Falei con eles ao rematar e dixeronme que foi unha puta mierda, que de feito Xaquín non probaran a batería e tal, e hai cosas, claro. E eu doume conta que ao final... É que dice Simón, o peor que lle podes preguntar é quen o deu. Sí, soy así. Claro, porque vos sabedes o que facedes realmente, sabedes o nivel que podedes dar, sabedes o que preparades nos ensaios, sabedes o que queredes ofrecer realmente, e o público moitas veces non estamos pensando si o baixo está afinado, si a voz está afinada, si a batería entrou ben, si non sei que, si tal, porque estás pensando que estás vendo o grupo que te mola, moitas veces estás borracho e tampouco sabes nin a quen estás vendo, e non te paras a pensar esas cousas. E creo que o importante é ver se o público respondeu, o público responde, creo que é o signo máis importante, e depois, oye, vos decides, foi un mal concerto, é bo que o pensedes tamén, é bo que teñades esa mala sensación para dicir, joder, pues podemos mellorar, chavales, veña, pois xa está, oye. Pero... E aparte son os primeiros, Claro. tampouco... Pero que o problema é que os músicos tendemos a obsesionarnos moito cos erros individuales, que esos son os que menos importan no resultado dun concierto. E o que sí que acaba importando é, pois, por exemplo, o tema de dinámica, de que sones empastado, que ao final esas cousas son moi complicadas de xulgar tocando, estando o teu. Entón, e iso ao final realmente é o que sí que fai, sí que realmente é o que fai que un concerto sexa guai ou non. E mesmo incluso ao público non fai moita proba, porque tamén pode depender moito de a que hora estés tocando, de, pois imagínate, se é un festival, estás ao principio, se non, hai como... Claro, é que realmente é moi diferente, eso pode cambiar moito, incluso non creo que o público sexa, é que realmente é complicado xulgar ese tipo de cousas. Creo que aquí tamén un pouco, na parte do grupo, que tes que facer é un pouco intentar confiar un pouco no proceso, non? De sentido de, pois, intentar ensayar o mellor posible, intentar ir sempre a unha pois, máis ou menos un pouco por media aritmética, intentar que, pois, a mellor dos concertos sexan así algo guais, pero logo tamén, pois, que ao final habrá algún... Van tres concertos, que aínda que teñades experiencia tocando... Pero que somos moi perfeccionistas, que xa nos ves. Sí. No, pero eso é boa, pero... fútbol, hai un de nós que ten altas capacidades, cuidado, que non caiga no... sí. Claro, aí xa... Pero eu que iba a dicir é que está como no fútbol, é como se hai un 5-3. A xente igual che dice, metiche 5 goles de puta madre, pero tú estás pensando, pero que hai 3. O sea, que como... Claro, e dices, pues que hai que facer para... Pues nada, deixar de comer chuletón. Eu digo unha cousa, eu ojalá que o Depor os partidos que lle quedan metese 5-3, todos os partidos gañan 5-3, e dame igual os 3 goles en contra, dame igual todo. O sea... Bueno, xa dixo unha cifra ganadora por ser optimista, non? A mí valeríame perfectamente. Se 2-5, che dice, metiche 2 goles, Por ir rematando, non quero pasar por alto que en Vigo compartixe dese escenario, como dicía, con Apolo 18. Non me lembro como poñían uno en Instagram que facía unha analogía entre un grupo bello e un grupo novo, algo así. Que tal compartir con estes chavales o escenario? Porque cuidadito como veñen, vos sodes novo grupo, pero cuidadito como veñen as novas xeracións. Claro, Simón dixo unha cousa moi acertada antes en canto empezou o concerto deles, tocaron como 2 minutos, girase Simón, quedase mirando e díceme, isto non pode volver a pasar, porque a verdade que tocan tanto mellor que nós, que a verdade que salir tocar despois deles era asunto complicado. Son boísimos, son excepcionalmente bons, eu creo que todo o mundo é unha opinión unánime, todo o mundo que os coñece é como, esta xente é un desfase Pero eu creo que é un... perdón, non, xusto ibas falar do que iba a dicir eu, así que nada, disculpa. No, digo que ten cancións moi boas, para o meu gusto. Ten moi bo gusto, porque tamén é fácil que unha vez que tes ese dominio técnico, por exemplo, eu cando vía tocando a Rafa, on dos guitarras, que claro, é que é fácil que se tú podes tocar eso, a técnica te domine un pouco, el lado oscuro, esa poder de ti, porque claro, se podes facelo, por que non estás facendo todo o cacho? Por que non estás demostrando ao mundo que xa que tu veche, eu que sei, 5 horas ao día tocando durante 5 anos, pois mira, ahora voume lucir. Bueno, é fácil eso, é unha tentación golosa, eu entendo que pase logo, pero
ter o equilibrio xusto, é o que pasa a todos, entre ter unhas capacidades técnicas, unha calidad tocando altísima, e ao mesmo tempo ser capaz de dominar eso e traballar en pos da canción, pois ese é o secreto, claro, de para mí é a base logo dos grupos que volan de verdad. Eles É ter teñen gusto, 100%. porque son É que, chavales e teñen un gusto da hostia. Sí, é sí, que- sí. En plan, en sonido e cos arranxos que fan. eu sinceramente creo que faiselle moito desmenos para empezar falando do cativos que son, porque realmente que dá exactamente igual. Isto é como no fútbol, non hai futuro no mundo da música, o sea, o importante é que ahora mismo xa son moi guais, e incluso creo que tamén é injusto un pouco deterse no rollo de que ben tocan, que é certo que tocan moi ben, pero é que o guai que teñen é justamente o que estaba falando Nuno, non? De que fan con esa capacidade. É que ao final isto non é un concurso de tocar mellor ou peor, ao final cando estás facendo arte, que fas con eso? A onde levas a xente, que queres expresar? E nese sentido creo que é unha pasada. E a min, pois, eso, non vou aquí de enciclopedista da escena galega, pero non se me ocurren moitos grupos que tiveran como unha chega nese sentido aquí, non? A nivel de xénero, a nivel de composicións e todo. Joder, a verdad que a min encantoume. E mira que, bueno, é un pouco o peor momento para ver un concerto dun grupo é como antes de tocar ti, porque estás a moitas outras cousas máis que para disfrutalo, pero a min pareceume unha pasada. E incluso, pois eso, antes mencionaba Nuno, por exemplo, que a min gustaba moito post-rock, pois eu, por exemplo, como que pois veía moito ese rollo, non? O sea, creo que, vamos, é moi complicado aventurar estas cousas de como lles vai ir ou non, pero, joder, a verdad que como mínimo, se non lles vai excepcionalmente ben, creo que o comentario será decir, joder, que injusto foi o mundo con Apolo 18, porque realmente a min pareceume unha... O sea, creo que se agora os que estamos aquí, Nuno, por exemplo, toco moitísimo máis, Xole máis ou menos, se facemos unha lista de mellores grupos cos que tocamos nunca, seguro que eles están no top 3, seguro. Hostia. Boa, tendo en conta que tocamos con grupos que nos gustan moito tamén, Sí, Pero sí. Sí, pero bueno, o sea, eu, vamos, manteño eso e seguramente no seguinte disco seguiremos, na seguinte entrevista de Daniel volveremos a decir o mesmo. Que guai, teño Pero moita... bueno, eu volvería a tocar con eles porque además son encantadores. Entonces, Si, eu puiden parar un poquinho con eles, teño pendiente que feito que pasen por aquí tamén próximamente, que me molaría, eu vinos 2 veces xa e da primeira a segunda notelles tamén hai un certo cambio, xa empezar a como a estar máis tranquilos. A última vez foi na Mardi precisamente. Pasoulles que un colega meu que estaba ali colleu o setlist e quería o firmado, claro, era a primeira vez que firmaban algo. Molou moito ver como o colega lles preguntaba para firmar tal e casi nin sabía ni como facer a firma, que decías ti, claro, non sabía esa parte e era moi tenro, non, verlo desde fora e esa situación, pero sí que é verdad que teñen, non sei o que pasará, está claro que o futuro igual que con vos, con calquera cousa, sabedes perfectamente, non tengas a experiencia, vos tedes a experiencia e tal, de que a música traerá o que traerá e chegarán onde chegarán, pero o que está claro é que hai moito material aí. Claro, a ver, que despois tamén, a ver, e isto, joder, é que non ten nada negativo. Despois vivimos no mundo no que vivimos. Home, non creo que non van a acabar tocando no Tiny Desk, principalmente porque, joder, o xénero que... O sea, o tipo de música que fan, desgraciadamente, non é tampouco unha cosa de supermasas. O sea, eso tamén... O sea, é un pouco... O sea, tamén que lles vaya ben, eso tamén dependerá dos obxectivos que teñan como grupo, non? Pero joder, é que eu creo que vamos, o sea, que vamos, a min parecerme de verdad unha pasada absoluta. E sempre que queran vir tocar con nós, vamos, nos estaremos encantados de tocar con eles seguro, porque eso, e tamén o que dixo Xoel, joder, tivemos moi bo rollo con eles, o sea, que vamos, espectacular. Mira, por ir rematando que non sei se ti montes que marchar ou podes aguantar. Nada, se pechamos aguantamos. Sí, a ver, pechamos, igual estamos aquí outra hora máis, que enfocamos ahora ao final, pero eu creo Aí que... xa me jodes a hora da cena, Bueno, xa vamos vendo, Eu creo que chegamos ao final porque haremos con esta parte xa fora de Porto Santo, fora do disco, fora de concertos, porque claro, eu agora vos podía preguntar
que vai vir despois desta xira de salas, seguramente veñan cousas, pero claro, non as podes dicir, igual cando isto se publique xa se saben. Bueno, estas cousas que para que preguntalas, que a xente está atenta ás redes, non? Para que facer aquí o paripé e tal, porque o que veña virá, xa se saberá, e xa se coñecerá. Entón, eu vos preguntar cousiñas xa un pouco máis externas, máis personais, máis musicais, máis un pouco que é o que fago sempre con todos os convidados, que me contedes, bueno, falamos agora polo 18, pero creo que me contedes que grupiños, que artistas, que cousas estás escoitando agora mismo que son, bueno, como imprescindibles para vos neste momento da vosa vida, esta hora e neste momento xa toda da tarde. Vale, eu diríache que o grupo que máis estou escoitando últimamente, non sei se canto de spoiler pero da igual, porque estou no tomando moito de referencia para as cancións novas do disco novo de Grande Amor e logo de Brian Johnston Massacre, estou escoitando moitísimo, é un grupo que sempre me gustou moito, pero que estou últimamente logo profundizando máis que nunca neles. Vale? Non sei se vai dicir alguén algo máis. Digo, bueno, xa que digo... Disculpen ustedes, estaba mirando o teléfono. Non me acaba... Non pode acabar de cagarse en min que eu quedei con cara de parvo, sinceramente. Dite e logo, Simón, o que estás escoitando agora. Eu non pega nada de nada o que acabamos de falar, nin nada do disco de Porto Santo, pero o meu artista máis escoitado este ano é a Festuín. Sempre fun así un pouco o da música escura e rara de collóns no grupo e sí. Sobre todo porque ten un pouco as dúas cousas que máis me gustan da música, que ou cancións como moi bonitas ou movidas bizarradas que hai veces que molesta oír. Entón, tengo o punto justo de soda de ambas cousas. E ti, Xoel? Pois, é que eu ahora mesmo, bueno, non sei, é que escoito moitas cousas así diferentes, pero igual o que máis escoitei o último ano igual foi de Bets, un grupo de neozelandés que está moi guai. Vale. E como eran estas? Pacífica, non? As que che molaban? Tamén, veñen tocar, non sei se tocaban no... era no Facela? No. No Torgal, non eran? No Torgal tocan en outubro, sí. Ah, Soname Sí, algo era do o que... Facela, soname bueno. o nome ese de ver no cartel do Facela, pero non sei se é certo ou non. É que creo que iban. Mira, outra pregunta, que ten que ver co grupo, pero simplemente isto non vamos a explicar, simplemente ides a contestar o que vos vou a preguntar e pasamos á seguinte pregunta, que se cada un de vos, é a primeira vez que fago esta pregunta, non é original, seguramente se fixo en outros lados, pero se me acaba de ocurrir agora e vou non facer. Que canción do disco sería cada un de vos? Sen explicacións. a ver, a Xoel é fácil. Pero a que nivel? Claro que... A nivel Eu sexual. estou pensando nas letras e digo, buah, chaval, que igual... A ver, Xoel sería, é que, claro, que fazer spoiler, é que Xoel é o doutor Seado, Spoiler claro, ningún. Claro, spoiler ningún, É- joder. é un heterónimo dele. Eu non sei, claro, non sei que sería. A ver, creo que o divertido Bueno, é que digamos non o de cada un. O sea, Vale. que Que o resto digan o de cada un. Vale, eu creo que Xoel é o doutor Seada. Sí, o Xoel é o doutor Xeada, evidentemente. Eu non... No caso de Nuno... Eu diría que Para Nuno min, é o sea, Euforia. Como? Para min sí, Nuno é Euforia. Nuno é a mitad do tempo Euforia e a mitad do tempo de la Imposible. Sí, E ti, É Simón? verdade, eso é bastante acertado, sí, sí, sí. E ti, Simón? Claro, que boa pregunta, Simón, cal sería? Eu creo que Simón sería A Verdade, porque é a canción máis de amor do disco, e miña mãe dice que Simón é moi enamoradizo. Entonces, Sí. sí. É que cando nos conocimos, Simón e eu, cando pues viña a Maruxaina ou algo, miña mãe sempre dicía como muchísimo queixo de cabra ali guardado na casa, eran as dúas cousas que tal, queixo de cabra
É dicir, Era que Simón era moi enamoradizo. Eran os dous ejes da personalidade de Simón, según miña mãe. Oye, qué bonito eso que cheques a casa da nai na casa de Nuno e teñas queixo de cabra, Non, Sí, non, sí, sí. un gouda de cabra que estaba riquísimo. O problema é que non fora eu quen o comera, que fora outro amigo noso. Era outro amigo noso. Manuel, Mi vai. que foi o que baixara por completo o queixo, pero quedoume San Benito a min. O que sí que é certo é de enamoradizo, pero o de queixo non era un cousa miña, inda que, joder, se algo moi bon, Claro, evidentemente. E oye, peor sería que para mandarlle un saludo moi cariñoso a Candita, por favor. o que fixeses o San Benito que tiveses en riba fose vaciar o mueble bar ou estas cousas. Eso sería máis complicado. No, sempre fomos xente moi discreta nas visitas ás casas familiares. Eso é verdade. Ya, último bloque de preguntas, que é algo que cando falei con uno fai xa hostia de tempo non facía, que é un test psicolóxico para saber se sodes personas psicópatas ou non. Vale. Vale? Uf, Son preguntas Me interesa. que aínda que pensedes que... A tope psicópatas. Atención, porque as preguntas poden parecer estúpidas, pero están baseadas en estudios estudios que eu paguei a universidades que, por exemplo, a Universidade de Burela, a Universidade de Finisterre, a Universidade de Carballo. A de Carballo, que non é das máis importantes, que eu paguei cartos para que me dixesen estas son as respostas correctas. Entón, eu vou a facer as preguntas, vos ides a responder e eu despois, según o que digades, pois vou dicir que porcentaje de psicopatía tedes. Primeira pregunta. Pero temos que dar unha resposta grupal? No, cada un a súa. Vamos a coñecer individualmente. Eso sí, a suma de todo, a media vai a definir se Porto Santo é un grupo de psicópatas ou non. Sinto polo resto que non están aquí, que estivesen aquí. Entón, vos marcades o global do grupo e psicópatas non, pero somos xente altamente sensible. Vamos a ver Bueno, hai que ter en conta que falta Anaís, que é a persona máis racional do grupo, seguramente. E Andrés, que é que menos, seguramente. O máis loco, sí. Claro, faltamos extremos. Bueno, non sei, e media res. A verdade que aquí hai moito nivel tamén, Mira. Vamos a ver porque... Molaba que este cacho durara 1 hora e media, De descenso a los infiernos completamente. Cuidado porque aquí impublicable. Cuidado porque aquí salen cousas nestas preguntas que xa digo, parecen tontería, pero salen verdades e a xente mostra a súa cara. Dicía Simón que había que cenar, non? Tiña cena que en breve. Entón, vos preguntar por cenas. Vos preguntar por comidas. E é que, bueno, pues, vamos a cenar agora, non? Un momento hora de cenar casi. Pero na casa de cada un de vos únicamente tedes uns cereales con leite. Calquera tipo de cereal, vale Chocapic, vale destos recheos de leite deste supermercado que eu non lle vou facer promoción, pero que ten unha marca que hacen dados e xogas aí no tableiro. Calquera tipo de leite, vale leite con lactosa, sin lactosa, vegana, no vegana, o que vos apetezca. Pero tedes outra posibilidad. Cenades eso na casa ou podedes ir a un lugar que vos mole. Podría ser os kebabs dos que falamos ao principio, pero cun condicionante, que é certo que este condicionante se acerca moito a moitos kebabs, que é que o lugar en cuestión que vai facer a vosa comida favorita, a vosa cena favorita, a vosa cousa por riba de todo o mundo, as condicións higiénicas dese lugar son un pouco cuestionables, con ratas nadando na sopa, cucarachas, comida descongelada, bueno, estas cousas que é certo que nos kebabs, pues, bueno, se asocian un pouco máis. Que preferides? Das dúas opcións. Si o escándalo sanitario é moi alto, eu igual cenamos cereales, Pero claro, quero dicir, é que aí depende de onde está o punto. Porque se é a tua comida favorita, non sei, son callos con tripas que non se lavaron, pois claro, igual queres que esas tripas non se laven nunca e non saber. Claro, non sei. Claro, eu escollo o cochambre, Ti a cochambre. Ti, Simón? Cereales. Además é que eu son de cenar cereales, así xa de normal, quitando test psicológicos, o sea que eu por mí encantado. A ver, eu sabendo o problema sanitario, cereales. Vale. Pois... Se non o soubese, claro. Molaba que o test xa fora isto.
Pois Simón e Xoel están locos No, perdidos. date que igual hai sorpresas, pero no caso de Nuno non hai máis preguntas por ahora, pero sí, Simón e Xoel tens que responder a que iría primeiro, leite ou cereales? Evidentemente, cereal. Como que iría primeiro? Claro, que votas primeiro, a Claro, leite que ou votas cereales? antes no... Primeiro Bueno, votas o leite, depende. eu. Perdón. No, depende. Bueno, Xoel, por favor. Depende, Eu voto depende. antes o leite. Claro. Si son cereales, é dicir, se é unha cousa pequena, o primeiro botas o cereal para calcular a cantidad de cereales e despois botas o leite. Se é algún tipo de cereal barra galleta, por exemplo, é que eu chamolle os benitos, pero nunca me acordo como son os Sí. o nome que teñen. Aí é máis ao revés, porque estas botas de cada pouco, e sobre todo como para que non perdan completamente a consistencia. Entón, digamos, é unha pregunta con moitísimos matices. É que estudiamos filosofía, non? Entón, ao final notase neste tipo de cousas. O que temos é unha intención de escapar da psicopatía moi... E o peor No, é que eu canto máis hai posibilidade de escapar, máis se está entrando na psicopatía. eu asumo que son psicópata, pero para min esta é a resposta objetivamente certa e Pero- non acepto debate. Pero tens que elegir Eu unha voto das sempre o dúas. leite antes. Tens que elegir Unha unha das das dúas, dúas. por- entón cereales primeiro. Cereales primeiro, vale. Mm. E ti, Xoel? Eu sempre voto antes o leite. Vale. Non sei, por... É que Sempre fixen así, esto é gracioso claro. porque un dos alcumes dentro do grupo de Xoel é leite. Porque Andrés gusta é moito aceite, leite. Xoel é leite. Sí. Pois ven ao caso, ven. A siguiente pregunta. Outro motivo, outra situación. Quedades a cenar, quedades a tomar algo, pedes unhas pizzas, ides por aí de festa, tomades, bueno, bebidas espirituosas con xeo perigoso, que o whisky, igual a copa con 4 dedos de whisky, o whisky non é malo, é o xeo que provoca que chegues a casa mareado, que chegues así... E a Coca-Cola. A Coca-Cola con gas, o gas, Ai, hostia, o podes gas... cortar a digestión, O gas, cuidado, é perigoso. Vos chegades a casa, sobrou pizza da noite anterior, esa pizza que sobrou da noite anterior, a contemplades como comida de madrugada ou a primeira hora da mañán. Sí, hombre. Sí. Sí, claro, sí. Vale, e como a comedes? Fría ou a quentades? No micro. Fría. Sí. Fría. Simón fría, Nuno no micro. Buah, pizza Xoel, quentada no micro, non da mix, puto sí. asco, joder. Sí, Xoel, cando eu, vimos igual, xuntos, eu cantaría ese. intentar cousas que non te imaginas. Home. Como? Que dixo Home. Xoel? Que cantaría. Home, Xoel cantaba, sobraballe un cacho, o sea, un mordisco de tortilla. Tío, pero que eso, o sea, Tío, no forno. joder, Ah, pero non, a que mí digo- non me gusta tirar a comida, sí, claro. Pero No, unha tirar cosa- comida no. pero non digo, claro, pero non digo tirar comida, pero joder, pizza recalentada no micro, o único que fai é ponerse blandurria, Ah, joder. pon blanda. É que, Xa, pero tío, pode é que non quentar teño no nin forno puta tamén. idea. Sí, bueno, ou tamén podes facerte unha pizza de chegar de, non sei, pero non sei, joder. Vale, o sea, No tería- microondas, se lle pos moi pouco tempo, non ten por que... Para que quede fría de todo. O sea, como Que non cando- está facendo nada. Non está facendo nada. Pero... É que Xoel vive a produción do sonido da mesma forma, porque Xoel dices, non se lle escoita a guitarra, e el fai así. Se está así, fai así, chas, e dice, ahora Ai. sobra. Eso é engañarse, Xoel. Eso é engañarse. Poñer un segundiño e pensar que estás quentando e non, Nada, estou de acordo con Xoel, se das pouco tempo ao micro, notas, está morna. Sí. Vale. Claro. Vale, o A sea, min con eso xa me dá unha satisfacción extra que cando está fría. o sea, temos dúas persoas que o quentan e ademais no microondas e unha persona que a comería fría, vale? E o psicópata que a come fría. Tate quieto, espérate. Tate quieto. Último bloque de preguntas, que é o que menos valor ten, pero que ao mesmo tempo ten tamén importancia. Tortilla de patacas, con cebola, sin cebola ou davos completamente igual? Sí. Eu como. Eu como, porque lle dá algo. Si por algún casual eu vos levo o próximo día a mar de unha tortilla, daríavos igual que tivese cebola, sin cebola, a comeríades igual, ainda que fose distinto ao que Sí, home. queredes. Sí, Home, sí, comerías igual, comerías Sí. igual. Vale? Además, se é tú hai que comela, carallo. Sí, Pero é que joder. igual a miña vendo ou igual a miña casa está como as condicións higiénicas da primeira pregunta, tate. Mira, perdón, Simón, alargando 10 segundos a máis. Había un garito na Praza de Mazarelos, ou Candirezas. No, que era non digas o mitiquísimo. nome, joder, queda feo. Borra isto. Pero ahora xa cambiou de xente todo. No, ahora xa non existe o bar. Non existe onde fai anos. Claro. Vai, Bueno, pero existe Estes que son moi finos, queixábanse, porque algún día, ao mellor, sí que é verdad, pues,
Un pincho de tortilla, pois viñan elementos digestivos que isto se ser vivo, morto xa, non pintará nunha tortilla. Eu xa. Pero está... Pero que igual, se non viñeras, o sea, sabes o que decir? Eu a tope con eso, tío, eu a tope con eso. Eu, Pero que pois, eso para simplificar fora eso, unhos viaxes que fixeran os señores ao sudeste asiático, que veían que ali cociñaban de todo. Hai E que... dixeron, Oye, aquí hai que... estaba genial. Eu non digo irónicamente, eu cando viajas era hostia, o sea, eu, en plan, tope, todo que de Claro, sabor... se tú sacrificas unha cousa, é moi complicado que non vai detrás outra. Entonces, eu sei que coller o whole package, eu a tope con todo eso. Vale. Sabes o que pasa? Que non hai droga máis potente no mundo que a nostalgia. E Nuno é politoxicómano da nostalgia. Pícome con eles muchísimo. Vou determinado a enfadarme con eles. Son o máis nombrando galego, macho. É que, a ver, é que hai unha explicación. Hai unha explicación do roast que lle estou facendo a Nuno Pico nesta entrevista que levamos 2 concertos seguidos no que nos concertos faime un roast el a min. E claro, el ali ten micro e eu non podo decir nada. Entón, agora neste caso, por fin podo decir algo que tampouco nin estou dicindo ninguna burrada e estou dicindo todo cousas que despois ele acaba acatando, o sea que... É verdade, é verdade. É cousa que máis ou menos se saben ou se intúen. Sí. Non hai que ser tampouco Arquímedes. Sí. Vale, e a tortilla? Como a comedes? Feita deste ladrillo, punto intermedio que parece que está feita pero que abres e sale o huevo, ou esta tortilla betanzosa que todo navega, bichos incluídos ou cousas ajenas incluídas, navegan no ovo? A min gustan os tres, A min gustan os Sí, tres. todo vale. A min tenme certa gracia tamén a tortilla así mazacote de ir tocar a sabe Dios donde e nos pinchos do catering a tortilla así de ladrillo, a min tamén a disfruto, O sea, gústame, mira, polo día da nai fun comer con miña mãe a Betanzos outro día, home, claro, a tope, tortilla, obviamente. A que está no punto tamén me gusta, e tamén, eso, na que se critica moito, que é así masa tal, a mí tamén me gusta. E a tortilla encántame en todas as súas variantes. Sobre todo, podéndolle botar un medio bote de mayonesa, eso, vamos. Vale. Pois... Vai salir que estou loco perdido, estou seguro. Ten toda a pinta que... Sí, xa. Imaginaba. Está ahora mismo ChatGPT botando fuera. No, estate quieto porque vamos ir de menos a máis. Vamos ir de menos porcentaxe a máis porcentaxe. E é que temos a unha persona que ten únicamente o 30% de psicopatía. Únicamente, carai. Como será os outros? Que ven ese 30% básicamente un poquinho por a tortilla, por un poquinho por uns gradiños, pero ven todo porque decidiu tomar as cereales primeiro antes que a leite. E eso, según os estudios, é de persona psicópata, querido Simón, perdón que cho diga, tes un 30% de psicopatía. Moitas máis cousas, pero bueno, neste sentido quedo totalmente tranquilo. Paz, altas capacidades. Hai outra persona que ten un 50% de psicopatía que ven todo por dicir aí con toda a súa alegría. El dixo, toma leite primeiro, moi ben, persona racional, persona lógica, persona decente, pero dixo que el un segundiños de microondas que lle viñan ben a pizza. Xoel, teño que dicirse que tes un 50% de psicopatía. E agora ven o que nunca pasara. Nunca, dende que fago estas preguntas, 2 temporadas que levo facendo estas preguntas, como cento e pico entrevistas con estas preguntas, temos un 100% de psicopatía. É que eu xa o sabía. O Paco Sanz galego, chaval. O Paco Sanz galego. Que Nuno, e justifico Hai que o romper os porqué. récords. Porque é certo que o kebab todos o comemos de madrugada, vas a sitios, se dé un pouco igual, pero se tes na casa uns cereais con leite, pa que vas ir? Fora a comer nada, o tes na casa, non te moves. No, é que isto é base de Nuno Pico, o sea, canto peor, mellor. Ese. É que esa é a base, joder. Aí xa foi un 40% de psicopatía, xa empezou un nivel alto, chegou ao 50% cando dixo que el comía tamén a pizza quentada no microondas, e ese 10% que podía ter baixado, ollo, que o porcentaxe que a última pregunta podía ter baixado,
iba guai porque dixo, no, a tortilla de Betanzos moi guai, o punto intermedio moi guai, cousas ajenas á tortilla moi guai, pero cando dixo que tiña ese punto interesante de encontrarse cunha tortilla mazacote, que é certo que cando vas fora, pois supoño que ten esa cousa, pero o dixo con tanta alegría, cunha cara, cun sorriso, que o 10% de psicopatía que quedaba, aí está. Tortilla de mazacote, requentada no micro e untada en merda. É que me quitan ese placer a mí. Que disfrutar da vida delito que me leven preso xa. Que me leven pa Teixeiro e o carallo. Próximo catering de Porto Santo, de Grande Amore, de calquera cousa, tortilla con merda e mazacote. Sí. Pois, con estes porcentaxes e esta historia que supón este programa, nos vamos a despedir con este final, verdad, que queda como un final moi divertido, moi guai para unha entrevista así de presentar un disco, queda como dicir, joder, vaya final, non? Porque agora podía preguntar algo con sentido, lanzar unha mensaxe aos vos seguidores, no, este é o final, este é o... Pero como son, É que non hai máis que decir. que sabes que son psicópatas perdidos, como vas a que me preguntes lo que era cosa máis é todo mentira. Claro, xa o resto, xa pa qué? Feito tamén. A ver, realmente tamén agora para o segundo, a xente que vexe a entrevista por segunda vez entenderán moitas cousas. Ahora, despois deste... Claro. Que a todo ten sentido agora, todo encaixa, todo encaixa. Así como Shatter Island, que tuve unha vez que se lo puse nas músicas. Claro, te podes decir, ay, ahora sí, ahora... Pero todo ten sentido, todo ten sentido. Nuno, Simón, Xoel, de verdade, mil gracias por ter pasado por aquí, por ter falado do disco, falado de outras cousas, falado en xeral e estar esta oriña longuísima que vos roubei. Vou a cumplir con vos unha máxima que teño, todo o mundo que pasa por aquí sempre o vexo en directo, é unha cousa que sempre teño. Cando isto se publique xa pasou, xa vos puiden ver en directo na Mardi. E simplemente espero que pasades un anaquiño o suficientemente divertido como para que se dá a ocasión de volver, pois volvades por aquí. Claro, Jolín. Sí, a top. Moitísimas gracias, Daniel, e eso, por Gracias, suposto. tío. Non esperes ao seguinte disco para volver a invitarnos, porque senón ao mellor tardamos 5 anos en vernos. Non vos Pero ti, preocupedes cando que queiras... teño unha idea moi próxima e que creo que se vai a dar próximamente que vou a contar con vos. Xa vos... Claro, se queres facer algo así en plan plataforma de afectados por Uno Pico, por suposto que tes o noso número, o que faga falta. Pois... Bueno, Sería divertido algo así, Tate quietate, porque hai algo que pode ir por aí. Se alguén me descubriu por vos, alguén chegou aquí, non sabía da miña existencia, hai 270 moitas conversas publicadas no perfil, moitos proxectos, non se teñen que ver todas as conversas, porque todas as conversas van dunha hora e media, 2 horas, non hai que necesidade de perder tanto tempo escutando. Perdón, inciso. Sabes, Daniel, que Jimmy... Perdón, chaval, que estou aquí retendo, Simón. Sabes que cando Jimmy era o noso Rodi, era unha cousa que facíamos moito, tío. Na furgoneta de volta de Málaga, de repente, víramonos como 2 ou 3 enteras ao toque, porque, joder, son largas así e tal, pues pa... Ocupan. Cando estás hasta o carallo, sabes falar co teu amigo, pues, para non ter que dicir nada un ou outro, víamonos moito, tío. Pois hai que volver a poñer a Jimmy aí, Porque estou perdendo, ves, ahora sei por que vais a conseguir as visualizacións. Ahora entendo, claro, falta aí. Falta a influencia de Jimmy. Alégrame e gústame escoitar eso. Se te pode facer tamén, para viaxes longas, para paseos, que o vexes, senón o que pido sempre. Que miren o radar con tal proxecto, tal artista, que vayan a escoitar a súa música, e estou seguro que se non coñecían algún dos proxectos que pasaron por aquí, algún deles pois vai a gustarlle, se van a disfrutalo, porque hai moitas cousas interesantes. E simplemente, vémonos na próxima conversa e, sobre todo, onde nos vamos a ver é onde haxa música en directo e se esa música é a de Porto Santo, pois, mellor que mellor. Ata a próxima, xente. Chao, chao. Chao.